O sea, hai unha serie de peticións que están solicitadas de fai tempo que, por desgracia, a esta hora non tuvemos ese. Inclusive, algún como, por exemplo, onde está a zona de a plaza de Pérez Parallé, pois ali se necesita, é moi difícil, hai un paso de cebra xa, pero como hai unha baixada non se ve ben, e se pideu que fora resaltado para que os coches tuveran que ver, pero por desgracia hasta ahora non tuvemos respostas. A Xunta parece que para Narón non ten moita disponibilidade de cartos, parece. Hablaremos después de ese balance de la Xunta ahora que hay elecciones anticipadas al 21 de octubre. Continuamos hablando del día a día del Concello de Narón y hay que resaltar, ahora ya cambiando de asunto, esa presentación de la programación en el Pazo de la Cultura hasta finales de año, ¿no? Bueno, en líneas generales, ¿cómo la definiría, ¿no?, esta programación? Bueno, eu creo que a programación cultural, dende principio, sempre dixemos que, aínda en situación de crisis, a cultura, o deporte, a infancia, os maiores para Narón son intocables. Rebaixaremos as axudas pois ao que sea, pois farán menos obras, non habrá inversión, o Parque de Freixeiro que tiñamos a ilusión de prolongarlo as aceñas pois terá que esperar, habrá que facer moitas cousas que teñen que esperar neste momento, pero que esos 4 pilares, a cultura, deporte, infancia e maiores, non vamos a ceder en absoluto. Entón, a programación vai dirixida pois a toda esta cantidad de xente. Eu só vos vou dar un dato. Hai socios para reservar, se fan socios para o Pazo da Cultura para poder reservar as entradas para calquer espectáculo. Teñen que asistir como mínimo a 2 espectáculos ao ano, entonces se fan socios e teñen un precio especial. Neste momento estamos cercanos aos 700 socios, o sea, non habría, se algún día solo os socios do Pazo quixesen ir, xa non habría sitio para o público en xeral. Me refiro que hai unha actividade moi importante como o teatro, pero non queremos esquecer tampouco a danza e outras actividades. O que se presentou foi o teatro e a danza, con programas do mellor que hai, tanto en Galicia como a nivel de Estado, non? Willy Toledo en unha das representacións, Nuria Esper en outra, e de Galicia, pois o mellor que hai, tamén Manquiña, etc. É un elenco moi importante, costoso, pero que creemos que é fundamental. Ahora que algúns presidentes de comunidade están dicindo que hai que rebaixar o IVA á cultura, eso tiñan que haber pensado algo, porque poñer trabas á cultura e poñer trabas ao conocimento e ao futuro das novas xeneracións, que non debería entrar en política e que debía estar blindado. O mismo que hasta ahora están blindadas as pensións, tamén a cultura e as actividades para os menores debían de estar blindados e non poder tocar, estuvera quen goberno, quen estuvera. Bueno, hablaba de una programación costosa y en este sentido hay que hablar también de esa inversión, no solo realizada por el Concello de Narón en cultura, sino también por Agadic y Diputación, ¿no? Sí, o Agadir é unha parte importante de, pois eso, de casi 300.000 que costa toda a programación. O Agadir pon 40.000 euros e en escala menor, bastante menor, a Diputación que pon 3.000 euros. Pero bueno, nosotros todo o que veña será benvido. Nosotros cando creamos un programa contamos con nós mesmos, porque sabemos que non somos do agrado de outras instancias, polo tanto, todo o que veña a menores, se son 3.000 euros de 300.000, pois son 3.000 euros, e se son 2.000, pois son 2.000. Nosotros vamos a seguir programando calidad sempre que poidamos e os veciños refrenden o que estamos facendo. Bueno, alcalde, ahora que habla de otras instituciones, vamos a hablar de un balance de lo que se puede decir por lo realizado, por ejemplo, para empezar, por la Diputación en Narón en esta legislatura, aparte del área de cultura que acabamos de comentar, esa aportación, ¿no? Bueno, ¿qué balance general realiza en este sentido? Pois eu, comparado, xa coa anterior Diputación as cousas non eran moi boas, non había grandes apoios, pero comparado co que había, pois aínda foi a peor. Parecía imposible que puderan ir a peor, pero sí foi a peor. Solamente teño que decir que o único que nos deron a maiores é este programa que acaban de aprobar no mes de xullo, por un superávit que tiñan,
pero que fixeron o suficiente. Eu sempre entendín, aparte de que estou en desacordo coas diputacións, eu diría que había que eliminalas, para iso está a Xunta de Galicia, e tiña que levar todo o desenrolo que fai a Diputación, tería que facelo a Xunta, pero bueno, mentre se manteñan, sempre se entendeu, e eu fui o primeiro, de que había que axudar aos concellos máis pequenos, o que máis necesidades tiñan en Galicia, de 93 concellos da provincia, pois deberían de apoiar máis aos pequenos aos grandes. Fixeron un plan especial, cambiaron totalmente as bases para, en vez de potenciar aos pequenos, potenciar aos grandes. E así, de pronto, cando o POS, por exemplo, que é unha das cousas que funcionaba ben na Diputación, esperemos que non cambien outra vez as bases, nos corresponderían 600.000, desta vez nos deron 400.000. Pero a concellos, como por exemplo a Coruña, que recibiría pola parte anterior 200.000, recibiron 1 millón. O sea, a Diputación con Narón nada de nada, absolutamente, e a máis teño que decir públicamente que algún día tomarei outras medidas, pero en principio está así. É vergonzoso que un presidente da provincia da Coruña haya tardado 11 meses en recibir a este alcalde para falar das viales que ten 5 viales a Diputación, ten 5 viales en estado lamentable en Narón, tardou 11 meses, non tiña nin idea a que iba a esa reunión, pideume o que íbamos a falar, yo din, e me dixo, nun mes de contesto, van 4 meses máis. Eu sei que está moi ocupado, que ten moito traballo co turismo en Ferrol, etcétera, etcétera, pero é vergonzoso porque lle deu tempo a recibir aos 93 concellos 3 veces, como mínimo, e que non haya ni unha sola resposta, nin a carretera de San Xiao de Narón, non sabemos que vai pasar, nin a carretera do 13, nin a carretera do Feal, nin a carretera de Miguel Cervantes, nada, de nada, de nada. É vergonzoso. Pero bueno, algún día tomaremos outras decisións sobre a Diputación e seu presidente. Bueno, y sobre la Xunta Alcalde, recordaba yo antes que las elecciones ahora son el 21 de octubre, ¿qué balance realiza respecto a Narón, no? Bueno, pois sobre a Xunta habría dúas partes. Unha parte que para min foi positiva, teño que reconocerlo, o tema de escolas, lo que foi, perdón, nos colegios, o que é o tema dos comedores cumpliron, nos plantearon que só había unha cantidad, que eran 50.000 euros, aceptamos e nosotros seguimos traballando. Entonces, tanto o que educación, inclusive toda a tramitación urbanística, como, por exemplo, o tema de administración local, se comportaron normal, o sea, nos deron subvencións, hasta a última para bombeiros, unha de 39.000 euros que habíamos pedido, esa área. E despois hai outra área que é totalmente opaca. Estamos falando do centro de saúde, tuve unha entrevista, me dice, póñase de acordo co secretario xeral para falar técnicamente de como vai a ser o proxecto, e levo 7 meses esperando unha reunión co secretario xeral de Sanidade para saber que vai a pasar co proxecto ese. É vergonzoso. Pasou coas escolas infantiles, cando quixeron crear unha pelea cando non tiña por que haber nada, e xa digo, algunhas áreas, increíble. Cultura, pois, exactamente igual, algunhas moi mal. O sea, eu creo que siguen mantendo aquelas iniciativas tan retrógradas de decir los que son de mi cuerda, lo que se necesite, e lo temos moi fresco, os convenios que se están firmando, por exemplo, con Ferrol, e ojalá se fixera igual con Narón, pero me refiero que siguen a estrategia de los que son de mi cuerda sí, y a los que no, a la cola. Bueno, y para terminar, alcalde, hablamos de un tema capital, no solo para Narón, sino para toda la comarca, como es el sector naval. Acabamos de conocer esa declaración de Navantia, del consejero delegado, concretamente Jaime de Rábago, contestando con una carta a los integrantes de la comisión, pues que existe escasa rentabilidad, o ven desde la dirección de Navantia escasa rentabilidad en el dique flotante, y además reconocen o observan dificultades en la financiación. Bueno, ¿le preocupa esta situación? É que é fundamental. Para a comarca o tema do dique é fundamental. Eu sei tamén que están coa venta de gaseros e outras cousas, outras iniciativas, e eu creo que antes das eleccións de outubro van a sacar algo do bombo, van a sacar algo, pero o que non é serio é que cada vez que vai haber algo, unhas eleccións ou vai haber calquer cuestión importante, se paralicen as actuacións. O sea, que iba a haber problemas económicos, o sabían desde o principio, sabían porque era unha cantidad importante. E intentar volver ao mismo, é como se de Febe, a rentabilidade que falaba algo,
non poden intentar que isto sea rentable en 10 anos. Cando o digue que hai agora, pois leva 35 anos funcionando. Entonces, facer un estudio, como nos presentaron na última reunión, que non era rentable porque en 10 anos non había rentabilidade, ou inclusive decir que, claro, como está a prima de riesgo, que é a cantidad que hai que pagar de intereses, a 500 e pico de puntos, o sea, un 5 e pico por cento, máis o que cobran os bancos, e que o 7% é inimaginable. Eso é inadmisible, porque estamos xogando de miles e miles de postos de traballo. Toda a compañía auxiliar que hai en Río do Pozo está a cero, non hai ningunha viabilidade de traballo, e que sigan plantexando de que, como non é rentable a 10 anos, non podemos ir adiante. Por favor, eu creo que aí deberíamos estar todos unidos, exixindo estar na calle e antes do 21 de outubro sacar conclusións de obligar ao goberno central que tome as medidas para que esos 2.000 postos de traballos que ten Bazán directamente na Bantia, máis as compañías auxiliares que poden ser outros tantos, estén na calle sin alternativa de futuro, que é ao que nos están levando. Pues veremos lo que pasa, alcalde, con este sector tan importante. Pues José Manuel Blanco, alcalde de Narón, gracias nuevamente por haber estado aquí, ha sido un placer. Un saludo a vosotros. Pues a ustedes también gracias por habernos prestado esta atención durante estos minutos. Nosotros les dejamos y volvemos el próximo día aquí en Espacio Abierto, en Televisión de Ferrol. Pasen una buena tarde.